Angustia, estrés, ansiedade. Sentimentos frecuentes diante da incerteza e da espera polo resultado dunha proba médica. A telemedicina e as tecnoloxías da información abren vías para acurtar os prazos habituais e mellorar así a calidade de vida física e emocional dos pacientes. Imaxina recibir no teu móvil o diagnóstico dunha proba e o tratamento a seguir prácticamente en tempo real. Neste horizonte traballa o Centro de Investigación TIC da Universidade da Coruña coa plataforma na nube E-de-Salud, orientada tanto a pacientes como a profesionais médicos e centros clínicos. Mediante unha sinxela aplicación de móvil ou ordenador, o usuario pode comunicarse, enviar información ou recibir informes emitidos por especialistas de calquera parte do mundo. Isto ademais permite estar operativos as 24 horas do día. A plataforma é multilingua e abarca todas as fases necesarias do tratamento, dende a admisión do paciente e a creación dunha historia clínica única, ata a emisión do diagnóstico ou incluso a obtención de segundas opinións médicas. Tamén serve como foro de colaboración e intercambio de experiencias entre profesionais sanitarios. Actualmente, E-de-Salud xa opera en áreas como radioloxía ou oftalmoloxía, entre outras, e permite xestionar urxencias cardiolóxicas en calquera parte do mundo de maneira ininterrompida e prácticamente inmediata. Un exemplo do funcionamento da plataforma son as ecografías online que se poden realizar sen a presenza dun radiólogo. As imaxes envíanse por streaming e son analizadas por especialistas que emiten informes case en tempo real. E-de-Salud tamén incorpora ferramentas de software baseadas en intelixencia artificial para axilitar os diagnósticos e mellorar a precisión dos resultados. A plataforma xa está sendo explotada por unha empresa biomédica e o CITIC conta neste proxecto coa colaboración doutros axentes, tanto deste sector como das telecomunicacións. Unha alianza estratéxica para integrar as TIC na medicina e avanzar na mellora do sistema sanitario e da calidade de vida dos pacientes.